Pois na robótica aérea nos plantexamos un reto que é a renovación de fachadas. Vos cando vexades unha fachada dun edificio, vexades que hai un andamiaxe, non? Eso, se dades un paseo por Ourense, seguro que algunha obra de renovación de fachadas hai. Típicamente se fan ou porque esa fachada pois a mellor ten grietas e hai que renovala porque xa é moi antigua, ou a veces unha rehabilitación enerxética, non? Que tamén é importante. Todos temos que tratar de mellorar a eficiencia enerxética dos nosos edificios, vale? Para consumir menos enerxía. Pois para esas renovacións hai que facer unha serie de operacións, hai que pôr placas de material aislante, hai que limpiar, hai que pintar, etc. Entón, nós o que intentamos neste proxecto é que a robótica aérea contribúa a realizar este tipo de operacións. Con eso, pois eso, mellorar a seguridade, mellorar a eficiencia en tempo e mellorar tamén o uso do espacio público, non? Porque nós cando temos un andamiaxe destes nunha rúa, estes andamiaxes, pois nós non podemos pasar pola rúa. A veces vos habrá pasado, non? E cando ves o andamiaxe arriba, pois dá mal rollo, non? Pasar por debajo, non? Bueno, pois se iso está, pois, eu que sei, un mes, pois molesta, non? Entón, a idea é que as operacións sexan rápidas, vale? Entón, que o dron chegue, faga unhas operacións, pim pam pum, e en 2 días, pois este é o espacio público liberado.